En Galicia o teléfono fixo esvaece mentres o móvil se impón con forza nun momento no que cada vez máis fogares navegan só con datos e a inteligencia artificial se instala nas tarefas diarias, debuxando así un panorama de transformación digital imparable. En Galicia, o teléfono fixo continúa a perder terreo. Segundo os últimos datos dispoñibles, arredor da metade dos fogares prescinde xa desta liña tradicional, unha tendencia que non deixa de medrar nos últimos anos. O móvil converteuse no dispositivo principal para comunicarse e para moitas familias o fixo quedou relegado a un recordo ou simplemente permanece instalado, pero sen uso. Pero ao ter o móvil xa fago todo desde o móvil. Non, xa desde fai un tempo que non temos teléfono fixo. Porque ao final non o empregábamos tanto, entón ao final subía un pouco a tarifa, tampouco temos fibra, entón o único que empregábamos eran os dispositivos móviles e así nos quedamos. La verdad es que lo tengo como un aparato más de adorno, pero poquito más, ¿eh? La verdad nada, no. Decidimos porque tiñamos todos os teléfonos móviles e para que temos que pagar ali o fijo se non se usaba. Ao mesmo tempo, o acceso a internet segue a consolidarse como un servizo esencial na maioría das vivendas galegas. Sí, imprescindible, sí, para todo, para trabajar, para hacer trabajo, para hacer de todo. Para las series, para televisión, para todo. Porén, non todos optan por un contrato doméstico. Cada vez hai máis persoas que renuncian ao wifi e dependen únicamente dos datos móviles, aproveitando as tarifas ilimitadas ou de gran capacidade que ofrecen as operadoras. No, datos ilimitados no móvil. Non, porque empregamos ao ter a tarifa ilimitada de datos no teléfono, empregamos incluso o móvil como router. A verdad, practicando a profesión que practico, que son abogada, podería empregala porque é certo que para certas cousas ChatGPT e así pois están bastante avanzados, pero é certo que non a emprego bastante. Tengo internet en el móvil, pero en casa e en televisión non. A transformación digital tamén chega da man da intelixencia artificial. O seu uso antes residual esténdese agora a tarefas cotiás, dende buscar información e resolver dúbidas ata redactar documentos ou xestionar procesos administrativos. A IA comeza a formar parte da rutina de moitos usuarios, tanto no ámbito laboral como no persoal. ChatGPT, agora no Google e pouco máis. Traballos, estudios e algunhas cosas alternativas un pouco random. No, lo quité, tengo el móvil, porque como es el que más llamamos y más todo, tengo un móvil. Sí, está bien, Gemini. Un escenario que confirma un cambio profundo nos hábitos de comunicación, menos teléfono fixo, máis conexión móvil e un crecemento sostido das ferramentas digitais e da intelixencia artificial, que marcan o rumbo da vida tecnolóxica dos fogares galegos.